Quante tempo ha? È importante disfrutare di un cammino. Questa muraglia del Reino Lupa. Qui con la muraglia, stanno i restos. Muraglia del Reino Lupa. La Reina Lupa era la reina dos moros. Os moros son os que fixeron esta muralla. E a Reina Lupa era a reina dos moros. E tiña un castillo aí abaixo que eu chamaño a Reina Lupa tamén tiña un castillo en Duio, Duio nun pueblinho que hai en Fisterra. E a Reina Lupa vivía en Santiago. Estaba en Santiago cando os discípulos do apóstolo trouxeron o cadáver do apóstolo a Santiago. E esa Reina Lupa morreu en Santiago. De Santiago trasladaron a Duio. Ali tiña un castillo. E de Duio acordaron levála unhas montañas de Galicia que, eso sí, chamábanse Sierra do Pepino, esas montañas donde a enterraron aquí. Aquí había unha lápida, unha pedra rectangular que era, finalmente, era como unha lápida. E a pedra esa romperon porque decía que debaixo na tumba da Reina Lupa había 7 millóns aos pés e 7 a cabeceira do cadáver. 7 millóns, pero esos millóns eran ouro. Os millóns tratábase de ouro. Chegaron a máis pedra, non puderon ir máis profundo e a Reina non pude quedar. Pode ser que este ali, onde apareceu a xerra esa. A xerra esa que andará por aí, non? Moi ben. Esa é unha pintada. Nucleares non. Nucleares non. É pintada. Nucleares non. Sí. Bueno, continuamos.